Esta semana temos preparado un programa onde vamos a contarvos as actividades de campamentos. Amigas e amigos, comezamos no verán a xogar. I go down, and I won't find you anywhere. I go up, and I won't get you with my hands. I go down, and I won't find you anywhere. I go up, and I won't get you with my hands. É unha gran experiencia o que se vive nos campamentos, que pasas moitos días con amigos e amigas, e así nolo contan os nenos e nenas que fixeron o campamento de Sustinea, que tamén a Diputación tivo que ver. No verán tamén está apoiando ese lado educativo. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Que tal? Ahora sí, que aventura que estades a vivir, é estupenda. Yo que non vemos cas cámaras, Como lle chamades ás mascotas que deixastedes no albergue? Hornito Paco, Hornito Pato y bueno... Hornito Parrulo. Y Naturno. Bautizástelos aquí? No, los bautizaron los monitores. E así algunha aventura que me queirades destacar e contar de lo mejor del campamento? El kayak. Telemiño que non veu gravar, que estaba aí contando a nosa historia, as nosas aventuras, que ao final no verán a xogar anda de bule e vai nos contando. E ao final vexo caras conocidas e xa vamos aquí, verdad? O importante é pasalo ben. Sí. O cole ben xa, Sabes o que é o cole? Sí. Ah, tú xa te olvidaches? Sí. E tú? Un pouco. Ese ten que vir que veña, verdad? Sí. Estamos preparados ou non? O que podemos é demandar que haxe este tipo de actividades tamén durante o cole. Que vos parece? Sí? Sí. Pois veña, a ver se nos escoitan, que xa levamos dito unhas cuantas veces. No trouble. I'm all about that bass. Chegaste de Susana, Chegamos despois de 3 horas. Que va, que aventura, non? Madre mía. Sí, porque además co revento, en vez de ir pa diante os piraguas, íbamos por lados, entón, sí. Que tal está resultando o campamento? Porque o vexo moi contentos, aparte, sabes o que? Incluso, aunque axitados, porque a nivel lúdico tamén o pasamen, como calmaos, como con tranquilidade, aquí nesta zona que tendes, tan privilexiada, no Corgo. Sí, son un grupo ademais fantástico, levanse moi ben entre eles, chegaron con moitísima enerxía, iso é certo, con moito entusiasmo o primeiro día, pero cando lles dicimos hai que calmar. E tamén, bueno, perciben que hai que aprender toda esta preciosidade do medio, entón, pues, tamén hai tempo para todo, para estar enérxicos e para observar e contemplar. Que piragüistas estades feitos, Gracias. Viñestes aí na cabeza dándolo todo, ganástes que nós viñamos en coche atravesando aí para dar feito a reportaxe. É que nós o que fixemos é dar moita forza, pero cansaron os brazos. É que cansa un remando, Que máis tendes feito? A ver, hoxe tendes a aventura de piragua, vides ver este campamento romano. Sí. Pero que máis facedes? Por exemplo, outro día fixemos como uns prismáticos con cartón. Tamén fixemos un caderno con papéis. Outro día fixemos unha búsqueda do tesouro. E que tal son as quedadas nocturnas que facedes? Moi boas. Non tendes medo? Non. Non hai mouchos, búhos. Porque por aquí hai moita fauna, Morcegos. E morcegos tamén, pero non lle tendes medo. Non. E a dormir, dormides moito, pouco, tendes moita juerga na habitación. Sí. Bueno, eu hoxe fume a cama 7, porque estábamos facendo un reto de a ver quen se dormía último. Isto que non se enteran os monitores, Que sempre nos la colades. Enteraronse os monitores, e que fixeron? Nada. Yo que de non facemos reto non nos dicen nada. Pois mira, porque estamos de campamento, non é? Sí. Algúnha canción que teñades de campamento así para... comer. Sí, para comer. Para comer hai unha, e cal é? Queremos comer, sangue congelado, mocos verdosos de vellos asquerosos. Somos os tuberculosos, os que máis nos divertimos. Nós imos comer outro lado, Que che parece, si? Hoxe comemos no outro lado.
remar, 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 pa aquí pa lá. Eu como non tuven que facelo, pero vos sí, que aventura. Que talada el agua. Está fría, pero que estedes non? Volcastedes ou algo? No, porque al remar te caía el agua. Claro, salpícache. Ides facer esta visita. Vos como sabedes a onde estades ahora mesmo? Debemos estar en un campamento romano. A facer piragua, non sabes o que? Que teñen tanto frío. Que vos parece se saltamos? Yo mellor entrades en calor. É boa idea. Queredes saltar un pouco? Veña, vos saltade. 1, 2 e 3. Arriba, abaixo, arriba, abaixo. I'm all about that bass, about that bass. Claro que sí, explorou Ourense, cantas cousas se coñecen. E nós seguimos latricando no noso programa, pero preguntamos por que como foi o verán, que tal foi o verán. Latricamos. I go down, and I won't find you anywhere. I go up. Lo que más me gusta del verano es que hace sol. Lo que más me gusta hacer en verano es ir a la playa. Lo que más me ha gustado del verano es que pues podemos ir al campamento, hacer actividades y nos traen charlas muy divertidas. Conocer nuevos amigos y poder ir a la playa. Pude ir a la piscina y que no me tuve que levantar pronto de la cama. Pude tomar un montón de helados y pude ir a sitios que no puedo ir cuando tengo colegio. Yo pude levantarme tarde y acostarme muy tarde. Yo pude tener tiempo libre y hacer cosas que me gustaban. Yo quiero que sea siempre verano, porque conoces nuevos amigos, puedes salir para afuera, puedes jugar y en invierno tienes que estar dentro de casa. Pues yo lo que prefiero yo prefiero verano, porque en invierno sí o sí tienes que ir al colegio y yo no quiero ir al colegio. Lo que más me gustó del verano fue ir a Disneyland París y al campamento, porque puedo jugar al aire libre y que no me den la lata los profesores. ¡Viva el verano y punto! E como vai ese xornal de verán? Os que ainda non estivestedes moi atentos, estades a tempo de participar, aínda nos podedes pedir as folliñas para facer o vosso xornal de verán. Nós seguimos a dar pistas, neste caso, unha entrevista. I go down, and I won't find you anywhere. I go up. Ola, chamame Iris, vou entrevistar para o meu xornal. Vamos entrevistar a un neno da Escola de Maceda de Ciclismo. Como te chamas? André, Que para ti o ciclismo? un xogo moi divertido. Facedes todo o ano ciclismo ou só no verán? Solo no verán. Que é o máis importante para ti no ciclismo, nesta escola? A bicicleta, porque sin a bicicleta non hai ciclismo. Fixeches moitos amigos no ciclismo? Sí, Cantos días entrenas na semana? solo un. Gustache o ciclismo ou encántache? As dúas cousas. Podes opinar Opinar de que? do ciclismo da escola en general? Pues moi bonito. Gracias. Como te chamas? Martín, Que é para ti o ciclismo? por aí versión. Que é o máis importante para ti no ciclismo? A bici. Así me gusta. Fixeches moitos amiguiños no ciclismo? Sí, Moi ben. Cantos días entrenas na semana? todos. Así me gusta, un bo ciclista. Cantas carreiras hai cada ano? Moitas. Gustache o ciclismo ou encántache? Encántame. Opinas sobre o ciclismo? Ando moito en bici, paso moi ben, teño un profesor que se chama David, é moi bueno e divirtome moito. Moi ben, moitas gracias. Dame un besiño.
Chao. Debo entrevistar a un pai dun fillo de Maceda. Como te chamas? Ola, Iris, chámame Pablo. Que tal se sinte o ter un fillo deportista? Pois moi ben, a verdade, gústame que comparta afición comigo. Mira pa cámara. Vale, está ben. Que é o máis importante para o teu fillo? Pois os seus pais, pero desde logo tamén lle gusta moito a bicicleta. Pareceche ben que o teu fillo compita? Bueno, gústame que ande na bicicleta. O da competición realmente penso que non é tal, porque o que máis fan é divertirse. Vale. Gustache o ciclismo ou só lle gusta o teu fillo? No, a mí tamén me gusta. Pareceche ben que o teu fillo sea ciclista? Sí, desde logo que sí. Compartimos a afición e gústame moito, de verdade. Opina? Bueno, alégrame moito de que lle guste a mesma afición que a mí, do meu fillo falo, lógicamente, e de todos vos tamén, porque aquí na escola pois vexo que disfrutades moito, nós tamén, desde logo, tanto botándonos unha man como participando como nas actividades, e pouco máis podo decir, que isto que máis que unha escola é unha familia e que é moi divertido, todos pasamos ben e pouco máis, que ten que seguir así. Vale, gracias, chao. Se queredes ter un bo xornal, pois xa sabedes, entrevistar. E agora imos ir a publicidade, eu se pesco unha mosca que me estaba aquí molesta, que te molesta. Volvemos nun anaquiño, aquí, en Telemiño.